non me puxen aquí de casualidade, puxen aquí para que vos dades cuenta da dimensión de este castaño. Vamos falar de castaños, porque vamos ver un bosque de castaños milenarios, dicen. Eu non sei calcular a edad, nin tampouco creo que se me poña a falar co castaño me conteste, pero se os entendidos dicen que algún deles ten máis de 1000 anos, algunha razón terán. O sea que por aquí xa mi madre o castaño falara, en 1000 anos, ao pé dun camiño, o que vería. Lugar, Entrambos Ríos, concello, Parada de Sil, Ribeira Sacra, unha pequena aldea que podría pasar desapercibida no mapa, pero que eu que había oído falar dela, e agora que estou nela, que nadie se perdone o vir aquí. Normalmente a xente cando ve a Ribeira Sacra chega a Parada do Sil, come e vaise 4 km máis para diante a izquierda. Este sitio é impresionante, o bosque, o souto de castaños que ten é increíble. Había un cartel arriba que lle ponía o bosque animado. Creo que, de verdad, cuerda que o director, se houbera coñecido este sitio, se non é neste sitio, había tamén que ver, rodaría a película aquí. Ademais desto, do bosque, da pequena aldea, temos un conxunto de muiños, bueno, e un río que pasa por aquí, que isto é impresionante, a belleza vai baixando entre penedos, con uns musgos impresionantes. Temos uns muiños, algúns deles moi ben conservados, o sea, reconstruídos, postos en valor, como debería estar o patrimonio. Total, verdad, vale 4 duros. Mira que non hai xente que non ten traballo, non me poso os que teñen cartos, verdad, políticos, pois podía mandar a algunhas persoas a recuperar o patrimonio, porque o que cae abaixo e se perde logo, claro. E ademais tamén sirve para, a parte de coñecer, a xente se sabe de cousas que se puxeron valor ben, move a economía, verdad? Se temos agora non sei cantos millóns de turistas, ao mellor teñemos algo máis. Non está ni señalizado o sitio, pero Parada do Sil a 4 km, 3-4 km, a chegar á primeira aldea, e ali hai un carteliño pequeno, e levamos a este. Decía que non quero roubarnos moito tempo, pero gustaríame, ademais de este, tomar unhas imágenes do que hai un pouco máis para allá. Entón, vamos a apurar un pouco. Aquí colgado, que aquí tens que mirar o cámara, falo co cámara, tens que mirar a cámara, bueno, xa é unha muller, é Rosana, unha das compañeras que ven comigo, que lle tocou o San Benito de vir correndo detrás miña. Mira, ali ao fondo hai un mundo máis, mira, que espectáculo, Cacho Castaños, impresionantes, Fijarse os homes, a necesidade se facía os homes listos. Coa agua dun muiño, despois de facer o traballo ali, viño o siguiente por esta levada. Eso agora nas facultades chamanlle sostenibilidade. Xo habían inventado os romanos. Non sei se vai, se non vai, creo que se parou a grabación. Non, sigue. Mentre se estea aí, uau! Mira. Uau, que grande, Que grande e gordo, ademais. Chulo, Bueno, aí tendes outro. Despois, dentro un pouquiño, vámonos ver no castaño ese milenario, porque, bueno, milenarios dicen que hai varios aquí. Eu creo que este se non ten 1000, pois, desde logo, un ano, 2, 3 non ten que ter unha chea. Vamos ver o castaño ese no que existe, este ten máis de 1000 anos.
Bueno, está en castellano e inglés. Falta de galego, me parece. Hai que tomar nota, eh? E nada máis, veña, deixo, sala, vou traballar un pouco.